Neste caso, o que imos facer é inserir unha actividade H5P nunha páxina, nunha etiqueta ou nun libro. Para iso temos que ir ao apartado de embeber, copiar o código HTML e despois nesa actividade que seleccionemos. Sería o mesmo proceso para calquera das tres, tanto na etiqueta, como no libro, como na páxina. Imos facelo, por exemplo, nunha etiqueta. En esa etiqueta sacamos o texto enriquecido, entramos en linguaxe HTML e pegamos ese código copiado anteriormente. Cando volvemos a linguaxe convencional, sabemos a actividade inserida. Isto permite que nos podamos mesturar contidos con actividades de H5P. A continuación, fai a seguinte actividade. A compatibilidade total. Isto aporta unha serie de alternativas potentísimas á hora de facer pois páxinas ou libros con contido e complementar ese contido con actividades interactivas que teñamos gardadas no noso curso. Entón, deste sinxelo xeito, copiando o código HTML e pegando, o resultado pois sería unha etiqueta. Temos que ter clara a premisa de que para que esta actividade deixe rastro na avaliación, temos que sacar esta actividade H5P dentro do noso propio curso. É condición sine qua non para deixar rastro na avaliación.